Bueno, buenos días a todos. Comenzamos a hablar de prensa previo partido que nos enfrenta este domingo con estar Estudiantes. Así que, cuando quieras, puedes comenzar con las preguntas. Buenos días, Nacho. ¿Todos bien? ¿Hay un bancado? Todos bien. Están todos bien. Todos bien. Que ausencia xa coñecida da baixa de Pepe, pero por lo demás todos están en perfecto estado. Ha quedado. Sí. Absolutamente, porque como ven, distisa teñen demasiados inputs, non, dende fora de da importancia do partido. Entón, un exceso de ansiedade sería perxudicial, igual que sería perxudicial un exceso de relaxación, pois un exceso de ansiedade tamén, non? O que temos é o de sempre, non, que sempre vos digo, centrarnos naquilo que está nas nosas mans, non? E nas nosas mans está a facer ben as cousas que teñen que ver co baloncesto, non? E é no que nos imos centrar ou o que facemos sempre nestes casos, non? Porque penso que hai que quitarlle dramatismo ás cousas, porque ao final trátase de gañar un partido de baloncesto, non? E estes xogadores xa gañaron moitos partidos de baloncesto. Esa máis a racha, que non acaben de ser as cousas, que o equipo falta varias semanas diso, non? Que se cruce cando os tiros non entran, sí. Sí, eu penso que o que máis pesa son os resultados, non? Como ben dís, que ao final o marcador reflexe, non? Que quedas abaixo, non? Porque logo no xogo, non? Cando faz un análise do xogo, pois non hai nin apatía, nin gañas de non facer as cousas, nin, o mellor si, sí, faltanos un pouco de precisión en momentos determinados, non? Cando falamos dos tiros libres, algún tiro aberto, incluso bandexas, non? Pero facemos moitas cousas ben, non? E eso é onde nos temos que focalizar. Lógicamente, hai que solventar os erros, pero tamén penso que hai que facer, digamos, que poñer o foco de atención naquelas cousas que facemos ben, que tamén son moitas. Bueno, pois pues, o que espero é o que é, non, cando quedan apenas dous partidos para rematar a liga, bueno, pois pues todos os partidos teñen moita importancia, non? Pero sería tan importante que xogáramos contra un equipo que está a xogar por unha clasificación de play-off, unha ventaxa de campo, o que fora, non? Entón, bueno, pois pues, é un partido de máxima dificultade como son todas estas alturas, pero tamén temos que ver o lado positivo das cousas, non? Imos seguro que xogar nun pabillón que é fantástico, precioso, cheo de xente, vai a vir moita xente de Santiago tamén a rouparnos, entón, ese é o ambiente que queren os xogadores, non? Nos estamos aquí porque supónse que somos quen de afrontar este tipo de desafíos, non? E iso ten que ser un motivo de orgullo para nós. Somos xogadores do máximo nivel, que estamos xogando nunha competición de máximo nivel e temos as armas para facer fronte a elo, non? Se non estaríamos noutras categorías, non? E iso é o que temos que ver. Entón, ten moitas máis cousas positivas que negativas. Experiencia xoga tamén neste tipo de partidos? Home, claro, a experiencia xoga en todos os partidos, non? E nós xa vivimos moitas veces esta situación e aquí hai xogadores que veñen de xogar moitas veces neste tipo de partidos, e entón, lóxicamente, ser importante, pero ser máis importante, por voltar ao inicio da charla, non frustrarte porque alguna cousa saia mal, porque vai a sair, porque facas unha boa defensa e che metan canasta, porque vai a caecer, entón, simplemente o que decimos sempre, non, pois a seguinte, non? Se fallas un tiro, pois a seguinte defensa, se fas unha boa defensa, pois o seguinte ataque, non? Ten que ser así, non? Temos que ter a mente limpia de todo o que nos enseña baloncesto, non? E de todo o que nos enseña a xogar 5 contra 5 nunha pista de baloncesto, que ao final trátase diso nada máis. Contra equipos que buscan moito un contra un, defendemos moi ben ao longo da temporada. Salvo nos últimos partidos que lle costou máis, podese volver os equipos a afrontar un partido de
Sí, sí, eu penso que temos as armas para iso, non? E tamén para, como fixemos en outras ocasións, enfrontar equipos que, dende o punto de vista colectivo, son moi bons e Estudiantes ten calidade, como todos os equipos da Liga, non? Porque eso non é unha novidade, ten xogadores moi bons, non? Non contra un, pero no, dende o punto de vista colectivo tamén o son, non? Hai datos aí que o reflexan, un equipo que menos balos perde a Liga, non? Por poñer un exemplo. Entón, bueno, repito, neste caso Estudiantes, pero se faláramos de calquer outro rival, sería da mesma dificultade que podría ser calquer outro. Entón, non nos paramos moito a pensar niso. Sí. Claro, e nós, como hai tanto ao redor, pois nós o que temos que poñer pausa, non? Porque eso xa está aí, non? Está nos medios, está nas redes, está nos que van a viaxar a Madrid, pero tamén por eso é fantástico, non? Seguro que un partido de, non sei, de outras características, non quero concretar en nada, pero o mellor non movía tanto, non? Iso é polo importante que é Obradoiro para a xente e o importante que é estar nesta liga. Entón é normal que exista ese ambiente e nós o temos que tomar como algo positivo, non? Porque sabemos que somos importantes para os demais. Pero tamén, como vos decía todas estas semanas, é que non lle podo reprochar nada ao equipo dende o punto de vista anímico, volitivo, para nada, non? Porque os rapaces queren e queren facelo o mellor posible, non? Entón, en ese sentido, estou tranquilo. Por eso vos digo de concentrarnos tanto no baloncesto, porque outro sei que vai estar aí, seguro. Bueno, non sei se trocará moito, non? Unha semana o tempo que tes para cambiar moitas cousas, bueno, pues intentará facer o seu xogo dende o punto de vista ofensivo e, bueno, defensivamente un equipo que pode facer moitas cousas, que fai moitas cousas, dende defensa home-home, match-up, 3-2, poderán plantexar outras respostas, pero tamén é certo que a estas alturas da Liga nós tamén temos as respostas para iso e no que estamos a traballar. Bueno, yo creo que eso le pasa a todos los equipos, ¿no? El anotar te facilita mucho el trabajo defensivo, porque no tienes que defender tantas situaciones de campo abierto, de transición, te permite organizarte antes, ¿no? Lógicamente, el ataque y la defensa, aunque muchas veces lo analicemos de forma diferente, van directamente relacionados. Tu defensa te permite correr, si anotas, te permite organizarte mejor en el aspecto defensivo, ¿no? Pero va a haber otras situaciones que no tienen que ver con el ataque, que son muy importantes, ¿no? En el aspecto defensivo, como va a ser, por ejemplo, el rebote, ¿no? Que es un equipo que rebotea muy bien ofensivamente. Entonces ahí sí que tenemos que tener un especial cuidado, porque la defensa finalizará cuando agarremos el rebote, ¿no? Somos capaces de forzar un mal tiro si después das una segunda opción, por ahí vendrán más problemas. Por supuesto que sí, claro, claro que sí. Además, este ha sido un año donde hemos sido capaces de hacerlo muchas veces y esta sería la guinda perfecta.